Era traballo, porque normalmente sempre chovía ou nevaba, ou Claro. e a estar a lavar, que hacían agua cando se lavaban, pero a veces tocaba fría. Pero a min encantaban as matanzas. Encantaban. E é claro, como había xente de fora e eso. Claro, era como unha festa. Exacto. Unha reunión de... Sí. Sí, porque as matanzas despois non deixaban de ser unha celebración. Era preparar a carne para todo o ano. Claro. Pero tamén era un día de comer, era mellor. Sí. Eu, xa te digo, as matanzas encantaban as matanzas. As mulleres iban a lavar as tripas ao río, despois cando viñan sacaban as molexas ao porco e facían las as mulleres cando viñan de lavar. Sí. E os mozos ou mozotes, se podíamos, se tiñan o plato por ali, limpiábamos o plato e quedaban sin as molexas. Cousas desas que pasaban. Divertíaste, pasábalo ben. Todo. Sí, o resto resto. De porco mal desfeito era verdade que non había. Non había. Non iba para un lado, iba para outro e todo acababa. Podíalo cortar como quixeras, que sempre estaba, si todo valía. Sí. Incluso o rabo estaba divino. Sí, as pezuñas solo le sacabas a zapatilla. O demais comías todo. Pero as chourizas eran indiscutibles. Sí. Porque era... Sí, sobre todo para a sega da erva, se non había un bocado de chourizo e xamón. Sí. E a bota do viño. A gadaña non tiraba. Non tiraba.